Bóveda, cando sabe xa a súa sentencia e sabe que esa mesma madrugada vai a ser pasado polas armas, decide despedirse da familia e dos amigos. Escribiu 3 cartas. Unha ia dirixida ao compañeiro Pedro Basanta, presidente do Partido Galeguista, onde lle comunicaba a súa confianza por morrer polas súas ideas. Por suposto, escribe unha carta á súa compañeira de sempre, a súa Cholimos, a súa Choliños, a súa Amalia, a súa Maliña. É unha carta realmente, repito, conmovedora, que estremece. E finalmente escribiu unha carta moi agarimosa a seu irmán Vicente, a quen chama cariñosamente Vitín, donde non só lle pide que cuide de toda a familia, sino que tamén entendan que el morre perdonando aos que o mataron e que quere que os demais perdonen. Esta grandeza de espírito é a grandeza dos grandes homes, como foi Alexandre Bóveda. Eu morro tranquilo. Confío en que serei recibido donde todos queremos xuntarnos e fago con ledicia e confiando en Deus este sacrificio. Quixen facer ben. Traballei por Pontevedra, por Galicia e pola República. E o trabucado suicio dos homes que eu perdoo e todos debedes perdoar, condéname. Ben falado. En que estación caen as follas das árbores? Inverno, en outono. Cando se conxela a auga do orballo, dicimos que hai... Xan. Ves como sabes? Cando unha persoa mantén as súas opinións en situacións difíciles, como é o caso de Bóveda diante daquel tribunal militar hostil, dice que esa persoa é dereita como unha falla. Unha falla é unha árbore moi vertical. Vertical tamén é esta cana, pero esta cana fai isto. E isto parécese a unha peza da roda do carro, que é a camba, e cando un xuíz se deixa levar polos seus prexuizos ou polas presións políticas, dice que a vara da xustiza camba. Mañá máis.